Estou pertiño de San Xoán de Mosteiro, en Barcia de Mera. Estou nun lugar dos máxicos que hai neste país, coñecido como a Fonte Santa. A Fonte Santa, sobre ela se contan mil lendas, centos de algunhas que outras versións desas lendas. Bueno, contan que nesta zona houve un mosteiro fai moitos anos. Un mosteiro en que a Inquisición as persoas privadas da liberdade se puñían, estaban aquí en traballos forzados, dicen, de unhas minas de ouro que había na zona. Tamén dicen que se ejecutaban a esta xente e cos mortos deste lugar, deses, por decirlo de alguma maneira, cárcere, campo de traballo, se tiraban unha poza enorme que había, un pozo que había. Ese é o que dice a tradición popular. Tamén dicen que é un sitio que non é recomendable vir de noite. Ollo a este dato, perturbador. Que de noite, pois, o sitio non é recomendable. O mellor algún día ata eu veño de noite. Bueno, esta fonte, que formaba parte de ese mosteiro, estuvo soterrada hasta o ano 1900. Había unha señora aquí que lle decía ao crego de Barcia de Mera, e mira que contaba a miña nai, esta señora chamaba Tita, creo que ese é o nome da muller, contaba a miña nai que ia un monasterio pero que se derribou a montaña, que había unha fonte que tiña poderes de curar, milagreiros. Entonces, bueno, o crego, pois daquela maneira, veñen, escavan e aparece a fonte na que mana agua que dicen que sempre sae a mesma temperatura, sea inverno ou verán. Aquí é un sitio que vai multitud de xente, veredes que está todo cheo de cruces, por donde vexamos hai cruces feitas con uns garabullos, uns paus, outras máis elaboradas, que xa veñen feitas da casa, e se dice que se pos 4 cruces e bebes un sorbo de auga, cúmpreseche o que ti pidas, o que ti pidas. Eu pedín un deseo, xa fixen o meu ritual, xa vos contarei se funciona ou non. E iso é o que os podo contar deste lugar. O sitio é máxico. Desde San Xoán de Mosteiro, subes, véstelo por un camiño, unha calzada, que era impresionante, pasas por unha ponte. É curioso que todo moi ben feito, lóxicamente os homes eran moi prácticos, facían unha vía de comunicación boa, e unha ponte, e uns camiños cando levaban a algún lado. Pois, que fixeran para ir ao monte unha infraestructura tan grande, teño serias dudas. Entonces podía ser que aquí houbera un mosteiro. Tampouco nunca se fixe excavación arqueolóxica, aunque aparecen restos de edificacións da zona, na zona, non? Entonces é un pouquinho que vos podo contar. O sitio é moi recomendable. Hai outro dato perturbador, fijarse. Río Alén. Escoitades, creo que o río, que non sei se o recollo o micrófono, Aldea do Alén, aí un pouquinho. É esta subida Costa do Alén. E se seguimos, vamos chegar ao lugar coñecido como a Cidade dos Mortos. Entonces, perturbador. Gracias. Espero que vos guste. Darlle like, poñede un comentario, e se sabedes algo máis do sitio, pois bendito sexa.
e vinde a facer o ritual, polo que poida pasar.